O silencio da noite en Ponteareas rompeuse coas voces das que coidan. As traballadoras do SAF decidiron pecharse no salón de plenos. Levan 37 días en folga indefinida. 37 días sen sol, con cansazo, con medo, pero tamén con dignidade. E fronte a esa loita, o tripartito da dereita decide mofarse delas. Que te parece? Pareceche ben? Que as túas traballadoras estén aquí dormindo no Concello? Por algo que non fixeches. Co día 25 de agosto tiñas que haber aberto un expediente cos puntos todos graves que tiñas encima da mesa, Francisco. Non me respondes. Quedas en blanco, non sabes que responder. Non te ríes ahora, ríos ahora de nós, cas faltas de respeto cada vez que nos falamos que vos rides de nós. Por que vos rides de nós? Crees que vamos parar a folga? Non, porque a xente está do noso lado, non do vosso. Iso é a putada. O 25 de agosto, hai xa máis de 2 meses, solicitaron a extinción do contrato coa empresa Óbolo, fartas dos graves incumplimentos. 2 meses e moita loita despois, a dereita ofrece unha proposta de sanción de 22.000 euros. Sí, proposta. A súa xestión é un despropósito. Publicaron que a mediación da Xunta pediu desconvocar a folga, mais o propio mediador negouno, mentres aos seus votantes véndenlle que limítase a un conflicto empresa-traballadoras. En privado, a propia alcaldesa ameaza con despedilas, cando non é o seu esbirro Francisco o que lles di que cos seus estudos teñen un salario máis que suficiente. Con 2 euros en la cuenta, y bueno, con 2,15. 2,15. Esto es lo que has cobrado por el último mes y medio de tu trabajo. Sí. O mesmo que chamou persoalmente as traballadoras ausentes na folga e familias usuarias, vulnerando a Lei de Protección de Datos para dividir, manipular e desacreditar a individualización dos problemas, modelo caciquil. Quizáis ten algo que ver con que o CEO de Óbolo sexa o fillo dun exdeputado do PP? Queremos pensar que non. A noite do 29 de outubro, mentres as institucións protexen ao poder económico, elas voltaron lembrar algo esencial. Sen coidadoras non hai coidados. Sen o seu traballo, a vida detense. Son exemplo de loita. Organizadas dende abaixo, defenden con dignidade o que lles pertence. Unha lección de como combater con xustiza social ao clasismo do capital. As que coidan ocuparon o Concello en modo de protesta, amosando a súa forza colectiva para resistir. Ningún paso atrás. Esta noite durmiron no chan. Mañá seguirán na loita. Por todo isto, animamos a todo o mundo a sair á rúa o 4 de novembro. Os coidados están en xogo.